Ben, boa tarde a todos e a todas. Iniciamos o pleno correspondente ordinario correspondente ao mes de maio. Primeiro punto da orde de día, aprobación de acta da sesión plenaria ordinaria anterior de data 28/4/2025. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2. Expediente de acordo negociado de convenio colectivo do Concello de Culleredo. Ratificación. Ten a palabra a concelleira de Recursos Humanos. Gracias, alcalde. Bueno, traemos a ratificar el acuerdo y convenio negociado del Concello de Culleredo, que es resultado de un trabajo sindical y por parte de la Administración y se alcanzó por unanimidad de todas las centrales sindicales, con informe de Secretaría de Recursos Humanos y de Economía favorables, con discrepancias al informe de intervención. El órgano encargado de revisar la legalidad de los acuerdos es el Consello de Emprego, el Consello Galego de Relaciones Laborales, que nos hizo una serie de aportaciones que fueron modificadas y propuestas de nuevo a la parte sindical y fueron, lógicamente, adoptadas como correspondía. Ahora, cuando se llegue al acuerdo plenario, habrá que volver a reenviar toda la documentación para que hay que meterla en el RECOM para que nos digan si todo el convenio y el acuerdo cumplen la legalidad. Por todo esto y por respeto a la mayoría del acuerdo sindical, lo proponemos al Pleno es la ratificación, la versión del acuerdo negociado del personal funcionario del Servicio del Concello de Culleredo, la ratificación a la versión del convenio colectivo del Concello de Culleredo y notificar el presente acuerdo a las personas interesadas conforme a los artículos 40 y siguientes de la Ley 39 de 2015. Pedimos el apoyo, lógicamente, como bien he dicho antes, por un respeto a la mayoría sindical. Gracias. Bien, abrimos unha quenda de intervencións. Quen quere intervir neste punto? Sí, perfecto. Pois establecemos o orde. Alternativa dos Veciños, BNG e Grupo Popular. Adiante, dona Tais Palla. Grazas, alcalde. Queremos comezar manifestando o noso máximo respeto polo traballo realizado ao longo deste proceso. Para o noso grupo, un aspecto de enorme valor e que consideramos profundamente favorable é que estes textos fosen respaldados e votados a favor pola unanimidade de todos os sindicatos na Mesa Xeral de Negociación Conxunta. Ao fin e ao cabo, son as organizacións sindicais as que ostentan a legitimidade democrática e legal para negociar e defender os dereitos dos traballadores, buscando regular e mellorar as relacións laborais dentro do Concello. Entendemos e compartimos o espírito dun documento que persegue dar estabilidade, seguridade e un marco normativo moderno ao personal que, día a día, saca adiante os servicios públicos de Culleredo. Porén, a nosa responsabilidade como xestores públicos e representantes da ciudadanía obríganos a actuar coa máxima prudencia e rigor técnico. E é nese punto onde nos atopamos cunha contradición que non podemos obviar. Existe un informe desfavorable taxativo emitido pola Intervención Xeral con data do 15 de abril de 2026. Como é ben sabido, a área de intervención sí, perdón, como é ben sabido, a área de intervención é o órgano fiscalizador independente que ten a obrigación legal de valorar, supervisar e garantir que o Concello cumpra estrictamente coa legalidade financeira e coas determinacións económicas vixentes, estando estas supeditadas ás leis de orzamentos do Estado. O informe de intervención levanta dúbidas moi serias sobre a legalidade dos incrementos na acción social e sobre a estructura das gratificacións do personal da Policía e Emerxencias, advertindo de posibles vulneracións da normativa estatal. É certo que o Servicio de Recursos Humanos emitiu unha réplica técnica defendendo a legalidade do articulado e argumentando que existen cláusulas de salvagarda, pero ante esta evidente discrepancia xurídica e económica entre os propios técnicos da casa e existindo un informe desfavorable do órgano de control financiero, o noso grupo non pode emitir un voto favorable que ignore as advertencias da interventora xeral. Por tanto, ao confluir estas dúas realidades tan distintas, por unha banda, un acordo social lexítimo e unánime coa representación dos traballadores que valoramos positivamente, e pola outra, un reparo suspensivo ou desfavorable da intervención que nos exixe prudencia legal, consideramos que a postura máis responsable, coherente e rigurosa que pode adoptar o noso grupo municipal no día de hoxe é a abstención. Moitas grazas. Moitas gracias pola súa intervención, señor Chouciño. Grazas, alcalde. Imos ver. O que se nos propón aquí é un acordo negociado e convenio colectivo do Concello de Culleredo, é dicir, a matización da regulación das relacións laborais entre o Concello e os traballadores, ben sexan laborais, no caso do convenio, ou ben sexan funcionarios, no caso do acordo negociado. En esa deliberación, Hai dúas partes a ter en conta. Unha é os intereses dos traballadores, que buscan mellorar as súas condicións laborais. Algo co que estamos de acordo. E a outra é tamén, outra parte, ou máis ben a contraparte, é que os beneficios laborais pois non afecten ao funcionamento ou non sexan unha carga para o funcionamento do Concello. Despois están as cuestións de estrutura legal, como se comentou xa aquí, non? En ese aspecto, efectivamente, temos un informe desfavorable da interventora que queremos poñer en particular nun dos puntos, que é unha cuestión sobre a que o BNG tense manifestado múltiples veces, que é o exceso de horas extras. Todos os meses, ou cada poucos meses, vemos que se pagan horas extras con reparos da intervención, moitas veces tamén con reparos da Secretaría, que informan de que exceder 80 horas extras anuais está en contra da lei. Pero que ademais máis de ir en contra da lei está en contra do sentido común. É precisamente un éxito dos traballadores ter conseguido que a xornada teña un límite, porque se valora o descanso. Pero que ademais o descanso é imprescindible, e sobre todo para certas categorías, como o caso da Policía Local, que é donde vemos un pago de horas extras que se sale de todo o sentido común, ese ao que facía relación hai un momento. Non podemos ter a xente que está na rúa con un traballo no que ademais vai armada e que estea facendo unhas xornadas laborais que exceden con moito ao descanso de recomendado. Por tanto, o que ven decir agora a interventora é simplemente corroborar o que temos dito moitas veces desde o BNG. E vostedes empeñanse en ir a contra deso. Incluso ahora que teñen presumido de xa ter incrementado a plantilla policía local e que teñen esa conducta de forma estructural e non puntual, que eso podría entenderse. Pero vostedes teñen de forma estructural. A maiores deso, queremos decir que perdón un segundiño. Que de todas as cuestións de relacións laborais que están pendentes de negociación e de aprobación e de impulso, esta, permítame dicilo así, é a menos relevante tanto para a xente traballadora como para os intereses da plantilla municipal, é dicir, da estructura laboral de este centro de traballo que é o Concello. É dicir, vostedes teñen pendentes facer unha subida de niveis aquelados coa lei do complemento de destino, que ten que ir aquelada coa normativa vixente, e que o propio señor Riobó aprobou ou colaborou a aprobar na Deputación xa hai varios anos. E iso en Culleredo sigue pendente. E vemos que hai xente que está acudindo á xustiza e está o gañando por vía judicial. Pero vostedes non queren impulsar un acordo nese sentido para sacalo adiante. Tampouco traen unha modificación da RPT que sea obxectiva e con base a acordos obxectivos. Hai anos que nos falaron de que tiñan contratado unha empresa para a valoración individualizada dos postos de traballo, nada máis se soubo. Decían que aquela empresa iba a facer unha valoración obxectiva de todos os postos de traballo, quizás porque se fixo obxectivo a mellor non lles gustou. Tamén se falou de desenvolver a carreira profesional. Tampouco se sabe nada, tampouco ven a este pleno. Falouse tamén de facer un regulamento da productividade. Productividade a retribuir, pois, vaya redundancia, a productividade, ou a forma de producir por encima da media, ou por encima da exigencia mínima. Tampouco trouxeron nada. A respecto deso, nin temos coñecemento de impulso de ningunha acción en ese sentido. Son múltiples cuestións. E máis, cónstanos que se lle propuso hai anos facer un plan de empleo en donde nese plan se elaborara un guieiro para ir sacando adiante todas estas cuestións. A que traen hoxe, insisto, creo que é a menos relevante tanto para os intereses dos traballadores como para os intereses de que teñamos unha plantilla profesionalizada, satisfeita, motivada, para que saque o traballo adiante. Por tanto, nós pediríamoslle que retiraran este punto de orden do día, que impulsen todas estas cuestións que acabamos de decir e que cando as teñan impulsadas e cando teñan algo máis do que falar, volvan a traelo a pleno. Deberían facelo e deberían dar explicacións de por que durante todos estes anos non houbo maneira de impulsar ningunha destas cuestións. Agardamos polas súas explicacións. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Chouciño. Ten a palabra dona Izaskun García Gorostizu por parte do Grupo Popular. Gracias. Bueno, hoy volvemos a ver el mismo problema de siempre en Culleredo. Ustedes traen a pleno un expediente importante, sin resolver del todo, y esperan que los demás levantemos la mano y asumamos las consecuencias. Y estamos hablando de algo muy serio, las condiciones laborales de los trabajadores municipales. O sea, no hablamos de una farola, ni de una fiesta, ni de un bache. Estamos hablando de derechos laborales, de dinero público y de seguridad jurídica. Y aún así, este expediente llega aquí con un informe desfavorable de la intervención. Es decir, la máxima responsable económica del Concello está diciendo que hay cosas que no están claras y que pueden chocar con la normativa estatal. ¿Y cuáles son los problemas que señala la intervención? Primero, un fondo social que el Gobierno vende como garantizado con un mínimo de un 1% de la masa salarial y subidas del IPC, cuando la propia normativa estatal limita este tipo de incrementos. Segundo, las gratificaciones extraordinarias de la policía local y de emergencias, porque Intervención advierte que corren el riesgo de convertirse en algo fijo y estructural, cuando deberían ser realmente excepcionales. Y tercero, las dudas sobre productividad, horas extraordinarias y límites retributivos, porque la ley marca límites muy claros cuando hablamos de dinero público y salarios en la Administración. Y en vez de resolver estas dudas antes de traerlo a pleno, ¿qué hace el Gobierno? Pues seguir adelante igualmente. Ese es el problema de fondo, porque gobernar no es ir tirando, gobernar no es ya veremos, gobernar no es traer expedientes a medio cerrar para que otros asuman la responsabilidad y el riesgo. Gobernar es hacer las cosas bien desde el principio. Y aquí ha pasado exactamente lo contrario. Primero la Xunta obliga a corregir el expediente. Después Secretaría dice que no está completo. Luego Intervención emite un informe desfavorable. Y finalmente Recursos Humanos intenta justificarlo para seguir adelante igualmente. Es decir, un departamento contradice a otro dentro del propio Concello y, mientras tanto, ustedes quieren transmitir normalidad. Pues no, esto no es normal. Y lo peor es que quienes acaban en medio de todo esto son los trabajadores municipales, porque ustedes les generan expectativas y luego meten al Concello en un expediente lleno de dudas, de reparos y de informes contradictorios. Y nosotros, el Partido Popular, no va a participar ni en el teatro ni en la propaganda. El Partido Popular respeta a los trabajadores municipales y no va a bloquear una negociación colectiva legítima. Pero tampoco vamos a hacer como si aquí no pasara nada, porque sí que pasa. Ya. Señora Figueroa. Gracias, alcalde. Por puntualizar, porque van las tres intervenciones más o menos en la misma línea, un poco más extensa la del BNG, simplemente aclarar tono, que la información la tienes parcial. Te explico, se lleva negociando la carrera horizontal y la RPT, está para fiscalizar y la valoración de puestos. Creo que ha habido, pues no sé decirte ahora, 5 o 6 reuniones ya de cada una de las mesas, se llegará a acuerdo o no, pero las mesas están abiertas. Aquí ya hubo un plan de empleo que se ejecutó y está sobre la mesa que haya un futuro plan de empleo y ya se propuso a los sindicatos. Dicho esto, cuando hablamos de horas extras voluntarias. La propia ley no las limita. Venimos a limitar en Culleredo lo que la legislación no limita para los funcionarios. Como dije en mi intervención inicial, esto lo revisa un órgano superior, que es dependiente de la Xunta de Galicia, que es quien garantiza la legalidad de los acuerdos y de los convenios. Cuando se le envió el borrador inicial nos hizo aportaciones, se modificaron, se acordaron y ahora se le volverá a enviar para que revisen que la legalidad está. Uno de los informes que pedía el Consello Galego era el de Economía, no el de Fiscalización. Y el de Economía dice que concluye que los cambios llevados a cabo en los nuevos acuerdos negociados y convenio colectivo con respecto a los anteriores no produce un impacto económico inmediato y, en consecuencia, no se prevé que su ejecución vaya a tener incidencia negativa respecto a los objetivos de estabilidad orzamentaria y sostenibilidad financiera de este Concello. Lo dicho, es un acuerdo sindical. Cuando se dice que esto no tiene importancia, creo que un convenio, un acuerdo, que son condiciones laborales de los trabajadores, sí tiene importancia, Tono. Si no la tuviera, no existirían convenios ni acuerdos. Sería la ley de la selva. Entonces, claro que tiene importancia. ¿Que también la tiene la carrera? Sí. ¿Que también la tiene la relación de puestos de trabajo? Sí. ¿Que también la tiene la productividad? Sí. ¿Que todo eso se está encaminando? Sí. ¿Llegaremos a un acuerdo como con esto? No lo sé, lo andaremos. Pero aquí sí se llegó a un acuerdo. Sí se llegó a un acuerdo. Y un acuerdo con una mayoría sindical. Que lo único que dije en mi intervención, y lo vuelvo a repetir, es que se respete esa mayoría. Gracias. ¿Alguna intervención más? Señor Chouciño. Imos ver. Señora Figueroa, di vostede que houve un plan de emprego e que se executou. Pois eu non deixo de escoitarlles continuamente que non teñen persoal. Menudo éxito de plan de emprego. Di que están camiñando os acordos. Non, non están camiñando. Vostedes, recordámoslle moitas veces desde o BNG, que levan tantas décadas gobernando que lles parece que un mandato municipal, un cuatrienio, é unha pinga no océano. Pero non é así. O grupo de goberno que está aí, esta corporación, está escollida para 4 anos. É nese período no que ten que rendir. Pero que vostede en particular, non leva solo 4 anos, leva máis. Por tanto, de que período me está falando? De que camiño me está falando? De que itinerario? De que previsións me está falando de traer ou de propoñerlles chegaron a unha conclusión de todos eses temas? De ningunha. E máis, cónstanos que lles poñen excusas de tipo económico. Vostedes que non presentaron un orzamento desde 2023 e poñen excusas de tipo económico. É que a realidade de persoal de Culleredo hai que dicilo, é dicir, levamos 4 interventores nos últimos poucos anos. Marchou o cuarto secretario, unha persoa que viña de Lugo, de unha cidade grande, e que resulta que marcha para un concello máis pequeno. É que, perdóneme a expresión, aquí non para nin Cristo. É así. Como van parar co ambiente que hai aquí, non? Pero, cuidado, a pesar de poñer excusas económicas, vostedes non teñen reparo en que acaba de contratarse outro asesor. Temos, se non me equivoco, no BOP do mércores 13 de maio, que se contrata a José María Castrillo Neira. Home, nós fixemos unha pequena indagación, parece que esta persoa era asesora no Concello da Coruña. E resulta que pois contrátase como persoal eventual en Culleredo. Non sabemos se este só na Coruña ou non. Pero, ademais, un pregúntase, pois, que hai para... En que cuestións pode asesorar en Culleredo unha persona que non é deste concello? En que cuestións vai colaborar? Que funcións inaplazables das múltiples que hai pendentes no Concello de Culleredo vai facer esta persoa, que polo que vimos, xa lle digo, non é de Culleredo? Para iso, parece que non hai problemas económicos. E máis, despois de todo o que estamos falando de que vostedes poñen excusas económicas, é que tamén a xente que nos escoita ten que saber que sobraron 4 millóns de euros en 2024. É dicir, os cartos que lle sobran do orzamento pola incapacidade para xestionalo increméntase cada ano. E o de 2024 xa batiu todos os récords. Son 4 millóns de euros. Esta é a realidade que vostedes nos presentan. Vostedes, claro que, si xestionaran ben, terían recursos económicos para poñer e respaldar todas as cuestións das que acabamos de falar, milloraríase a situación laboral dos traballadores, milloraríase a plantilla en xeral e milloraríase os servicios públicos. E deso é do que estamos falando. Pero vostedes son incapaces de facelo. Nada máis. O noso voto, de todas formas, se lo avanzamos, vai ser en contra, porque non estamos de acordo en que veña esta cuestión, da que ninguén, por certo, dixo que fora irrelevante. Sí que decimos que é a menos relevante de todas as que estamos mencionando. Moitas gracias. Señora Izaskun. Gracias. El problema es que ustedes hablan como si los otros informes hicieran desaparecer el informe desfavorable de intervención. Y no. Lo que existe aquí es una discrepancia técnica dentro del propio Concello, porque una cosa es intentar justificar políticamente un expediente y otra muy distinta es que desaparezcan las dudas jurídicas y económicas que señala intervención. Y vamos por partes. Sobre el fondo social que hablábamos antes, Intervención dice claramente que ustedes prometen un fondo mínimo del 1% de la masa salarial y subidas por IPC cuando la normativa estatal limita precisamente ese tipo de incrementos. ¿Y cuál es la respuesta de Recursos Humanos? Decir que, bueno, que solo se aplicará si la ley estatal lo permite. Entonces volvemos a la misma pregunta. Si depende de la ley estatal, ¿por qué lo venden como un derecho garantizado en el acuerdo? Porque eso tiene una traducción muy sencilla. Ustedes firman cosas que después igual no pueden cumplir. Y eso no es dar seguridad a los trabajadores, eso es generar expectativas sin saber si podrán hacerse realidad. En el segundo punto, de las ratificaciones extraordinarias de la Policía Local y de Emergencias. La respuesta de Recursos Humanos es decir que podrán hacerse o no. Pero es que el problema no es ese. El problema es que ustedes regulan previamente mínimos y máximos de horas como si esas horas extraordinarias ya formanse parte normal del sistema. Y eso es precisamente lo que cuestiona la intervención, porque lo extraordinario no puede acabar funcionando como algo habitual. Y el tercer punto, la productividad, las horas extras y los límites retributivos, Intervención acuerda algo muy básico. Cuando hablamos de salarios públicos, la ley fija límites y exige criterios objetivos. Y, sinceramente, lo preocupante no es que existan discrepancias técnicas, lo preocupante es la actitud del Gobierno. Y, como decíamos antes, nosotros no vamos a fingir normalidad cuando la propia intervención municipal está diciendo que hay cuestiones importantes sin resolver. Y tampoco vamos a aceptar lecciones de responsabilidad de un Gobierno que trae a pleno expedientes enfrentando a sus propios departamentos técnicos. Por eso mantenemos exactamente la misma posición. No vamos a perjudicar a los trabajadores municipales ni bloquear una negociación colectiva legítima, pero tampoco vamos a avalar una forma de gobernar basado en la improvisación, en los parches y en los expedientes mal cerrados. Por eso nuestro voto será una abstención. Sí, alguna cosa. Sí, por cerrar el punto, alcalde, algo que me llamó un poco la atención de la portavoz del PP, que no se puede incluir en los convenios, en los acuerdos, lo que luego no sabemos si se puede cumplir. Trasladas que cómo negociamos y ponemos y trasladamos un acuerdo y un convenio negociado, cosas que a lo mejor luego no podemos cumplir porque a nivel estatal no se permite. Correcto. Bien, mi pregunta es, cuando gobernaba el PP, todos los convenios colectivos y los acuerdos negociados tenían un número de asuntos propios de días firmados en el convenio y en el acuerdo, que luego se redujeron. Se les quitaron las pagas extras y también venía recogido. ¿De qué estamos hablando? ¿Queremos hacer demagogia? Los acuerdos tienen que figurar todo, los beneficios y las condiciones laborales de los trabajadores. Vacaciones, días libres, jornada, horarios, la acción social. Y eso se limita totalmente. Y en el convenio viene recogido, y en el informe de personal así se dice. Pero no hagamos demagogia, porque entonces no podremos negociar nada ni podrá aparecer nada en un convenio. Porque aparece el gobierno de turno y la hemos liado. Simplemente quería aclararlo. Porque lo que no me gusta es que se haga demagogia y menos con los derechos de los trabajadores, que me parece ya de risa. Ya. Hai ratificar o que dice o que di a concelleira de Recursos Humanos. Nese sentido, creo que está claro que o que ten que recoller o convenio é, dentro da negociación que poida existir cos diferentes representantes dos traballadores, unha política de máximos aos que se chega na negociación e logo, en boa lógica, o que regula o Estado é o que hai que cumplir. Pero si non chegamos a un tope dun 1%, un 2%, o que sea, en acción social, nunca chegaremos a ese tope. Cando non o permita a lei, pois xa non o vai permitir, pero o día que o permita, si non o temos regulado e eles non poñen a cuantía, pois en boa lógica non poderemos chegar a eso, pero eso aquí e en calquera lugar. E simplemente un pequeno matiz que non quería decir, ao persoal eventual, ao que fai referencia o señor Chouciño, o persoal eventual do Grupo Socialista, do acordo plenario de constitución deste Concello onde se chegou a ese acordo. E vostedes non o aprobaron, o votaron en contra, saiu aprobado cos votos favorables, quero recordar, que do Grupo Popular e do Partido Socialista, e da Alternativa, creo, pero vostedes, a pesar de votar en contra, tampouco enmendaron o que se levaban vostedes, que eran dúas medias dedicacións exclusivas. Podían haber enmendado perfectamente ese acordo e renunciar a elas. Eh? Porque, claro, non estamos de acordo co que din os demais, pero despois collemos o que nos queda. Pois, igual que vostede nos pide coherencia, pois tamén lle podemos pedir nos a vostedes. En calquera caso, estamos falando de persoal dos grupos municipais que está recollido na lei e que empeza con nós e cesa con nós, con cada un de nós. Procedemos á votación. Votos a favor do Se me convenio. permite, señor alcalde, o vamos BNG propuso retiralo da orden do día. Eso ten que ser votado. Vamos a proceder á votación. O BNG propuso retiralo da orden do día. O convenio. Deixalo sobre a mesa. Deixalo sobre a mesa, deixar este punto sobre a mesa. Eso está recollido así, non, igual usted non se acorda porque eu lío hai tempo, pero está recollido así e debe ser sometido a votación. Entonces, por favor, someta a votación, deixalo sobre a mesa. Este convenio. Este punto No, claro, pero é o que vamos a votar. Este punto non, vamos Votos a votar se favor. o aprobamos ou non. E o que lle pedimos é que previamente decidamos se o deixamos sobre a mesa. Entonces, eso ten que ser sometido a votación. Votos a favor de deixalo sobre a mesa. Votos en contra. Abstencións. Procedemos á votación da orde do día do pleno, do punto da orde do día. Votos a favor do convenio. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado cos votos favorables do Grupo Socialista, abstención do Grupo Popular, Alternativa dos Veciños e voto en contra do BNG. Parte de control, punto número 3. Dación de conta das resolucións da Alcaldía e Concellerías delegadas. Punto número 4, asuntos de urxencia non hai. Punto número 5, rogos e preguntas. Temos preguntas registradas. Principiamos polos grupos Alternativa dos Veciños, BNG e, finalmente, Grupo Popular. Grazas, alcalde. En primeiro lugar, antes de Si me disculpa, Sí. perdón, non era a miña intención interrumpir, vamos a responder ás preguntas Era iso que iba a principalmente do preguntar. pleno anterior, disculpe. Perfecto, grazas. Voceira. Gracias, alcalde. Sí quedaron preguntas del Grupo Alternativa dos Veciños del pleno anterior. Una de ellas, el problema de la comunidad de propietarios de la avenida del Portazo. Los técnicos inspeccionaron la zona y emitieron informes al respecto en febrero y mayo de este año, del 2026. Las filtraciones se deben a un fallo en la impermeabilización de la estructura privada, no de la acera pública. Por lo tanto, el Ayuntamiento desestimó la responsabilidad patrimonial al no existir nexo causal. Por ley, el deber de conservación y mantenimiento estructural es de los propietarios. El Ayuntamiento revisará la nivelación del pavimento dentro de su mantenimiento habitual para el uso peatonal, Pero es una actuación independiente que no supone asumir ninguna responsabilidad sobre los daños del garaje. En relación a la pregunta alternativa a los vecinos sobre el terreno que linda con el centro de salud y convertirlo en un aparcamiento, estamos pendientes de solicitar una reunión formal con la Consellería para tratar este y otros temas relacionados con los centros de salud de nuestro ayuntamiento. Sobre esto que se está controlando el parking del centro es la policía local, quien de sus labores de vigilancia y control está llevando a cabo esas labores y consta que está funcionando satisfactoriamente. En relación, creo que quedaba otra de la obra del río Chan, está para licitar en estos días y se ejecutará durante los meses de verano. Creo que no me ha quedado ninguna pendiente. Gracias. Vamos ás preguntas deste pleno. Adiante. Sí, grazas. Simplemente pedirlle, non sei se teñen inconveniente, como nos viñan facendo habitualmente, pasalas por escrito, agora xa non se vai a facer así, máis que nada por sabelo, cal vai ser a dinámica, se seguimos ca que tiñamos ou non. Vale, dito isto, neste pleno vamos a traer, como vimos facendo habitualmente, as atencións e necesidades de unha parroquia núcleo en concreto, que é Castro Laxe. Entón vamos a relatar diferentes rogos e preguntas que nos trasladaron a veciñanza polos diferentes medios de contacto que tuvemos con eles ao longo deste mes. Espero un momento polo ruido do avión. Ben, a primeira pregunta é relativa á obra de renovación de pavimento da rúa Tuto, Castro, Naval e Cadaval. Nos relataban os veciños, e nos evidentemente o podemos comprobar, e xa o habíamos comprobado anteriormente, hai un cartel que efectivamente establece que se vai a realizar esta obra, leva de antes deste mandato, é dicir, das anteriores eleccións, ali establecido e, bueno, e supeditado a que efectivamente a obra se leve a cabo, pero as rúas, e recentemente estuvemos esta semana por ali, siguen no estado no que estaban, incluso cada día peor, como é lóxico. Entón, bueno, saber que pasa con este expedente, se vai a levar a cabo esa obra, non, este expedente tiña presupuestado un determinado presupuesto, valga a redundancia, que pasou, porque non se acometeu, polo que nos consta parece que íbase levar a cabo con fondos propios, bueno, todo o que nos puedan aclarar con respecto a esta obra, pois sería agradecer para a súa vez darlle traslado aos veciños. Por outro lado, dentro desta parroquia tamén nos trasladan o deterioro que está a sufrir a pista deportiva polo que respecta á rede que, bueno, de alguma maneira pecha a misma, así como o estado das porterías. Nos comentan os veciños tamén que xa diron traslado desto en diferentes ocasións ao Concello, que por ahora non se fixo nada ao respecto, cousa que pudimos constatar, e que, bueno, digamos que o estado da rede xa non é tanto por un tema de seguridade, que tamén, pero é menos peligroso, pero o estado das porterías sí que o é, porque habitualmente no día a día xogan ali rapaces e calquer día nos decían textualmente que lle caerá encima un deles e despois teremos maiores daños que lamentar. Entonces, por favor, que atendan este rogo e que vayan canto antes a arranxar aquelo e poñerlle inversión a aquela zona. Por outro lado, nos trasladaban tamén que xusto o día anterior que estuvemos nos alí se habían acometido por diferentes lugares do núcleo os desbroces que se están empezando a levar a cabo en todo o Concello. Nos advertían de dúas cousas: que nadie avisou de que os desbroces se iban a realizar, por tanto, en diferentes estradas, os coches non se quitaron, por tanto, quedou sen desbrozar determinados lugares, entonces, por favor, pedían que se avisara con antelación debida de que se iban a levar a cabo para que a xente pudera habilitar ou sacar os seus vehículos para poder facer os desbroces como Dios manda, e por outro lado nos chamaba a atención, e así o podemos constatar nós varios veciños, do desbroce específico que se levou, que era un pouco deplorable, por non decir outra cousa, do lavadero que se encontra na confluencia da Rúa Fraga ca Rúa Baralla. E é verdade que sí que clama ao ceo, porque ese lavadeiro, que todos sabemos un pouco o que implica, porque se utilizaba antaño, agora parece que non tanto, pero en calquer caso ten un valor patrimonial, está cheo de terra no lugar onde tiña que estar auga, a terra dali nadie a quitou, a erva quedou ali en riba e cada vez se está consolidando como unha especie de vertedeiro donde se deixa única e exclusivamente maleza e que en breve xa non se vai nin a ver. Entonces piden, por favor, que se lle dé o valor que require e que se limpe como Dios manda, aparte de que se lle dé o mantemento que se necesita. Nese mismo sentido tamén nos falaban da limpieza do río. Entendemos que se cadra isto pode ser competencia autonómica, pero bueno, que se solicite a quen corresponda que se leve a cabo a limpieza, porque é verdad que a maleza está por todos lados e campa as súas anchas polo río e cada vez é máis intransitable pasar por ali. Nos falaban tamén das barandas, que de alguna maneira bueno, limitan a estrada co río e están prácticamente caídas. É verdad que varias delas incluso foron os veciños os que boamente como puideron pois as amarraron para que non caian dentro do río e, bueno, Pois temos fotografías que podemos facer ver e que senón calquera que o pase por ali ve que aquelo evidentemente ten bueno, ápices de ser sumamente peligroso e que por outro lado o estado é de absoluto abandono. Ben, nos falaban tamén de solicitar o cambio da ubicación dos contenedores que están na Rúa Baralla, ca confluencia ca Rúa da Fraga, e poñelos un poquiño máis adiante, precisamente porque, como están ao lado do río, pois advertían de que a veces pode caer basura ao río e que quizás ese sitio tamén, pola o tránsito que hai por ali, non sexa o máis seguro. Entonces falaban de poñelo un poquiño máis adiante na Rúa da Fraga unha vez pasado o lavadoiro. Se o necesitan, lle podemos decir exactamente onde nos dixeron que solicitaban a súa ubicación. E terminando xa esta relación de rogos, nos falaban tamén de solicitar o asfaltado, que parece que xa o solicitaron reiterativamente o Concello, na calle Lugar de Laxe. Hai unha zona asfaltada e outra zona que está todavía a terra e que hai vivendas por ali que evidentemente se ven perxudicadas por este estado. Entón solicitan, por favor, que se lle dé o asfaltado pertinente e que se lle cubran as necesidades a eses veciños desa rúa. E por último, nos falaban tamén uns veciños en concreto da situación que se está a vivir na Rúa de Laxe coa confluencia con Manuel Candamio. A altura en concreto no número 34 se estableceu unha plaza para persoas de mobilidade reducida bloqueando a entrada dunha vivenda. Falaban non só o que eso implica para as persoas que residen nesa vivenda, senón que incluso tamén calquer vehículo de certa envergadura que non pode pasar, porque se hai un vehículo ali estacionado evidentemente non pode pasar. E falaban incluso que se ese vehículo fora unha ambulancia e tuvera que pasar a esas casas, a seguridade xa sería, digamos, teríamos máis que lamentar e que incluso personas a súa saúde a poderán ver perxudicada porque a ambulancia non poderá chegar a tempo. Entonces nos piden que se valore ese expedente, que non se sabe por que se valorou en concreto esa ubicación cando hai outras moitas que poderían non perjudicar a nadie, e que evidentemente se resolva no sentido de que se traslade esa plaza a outro lugar donde non se perxudica ningún veciño da zona. Nada máis. Moitas grazas. Esperamos que sean atendidos todos os rogos e que as preguntas se nos contesten para o próximo pleno. Vale, pois así faremos. Moitas gracias. Por parte do BNG, sí. Gracias, señor alcalde. Dende o BNG queremos trasladar ao Pleno a preocupación existente pola situación que se está producindo no espazo verde de Vila Melania, ao redor dos hortos urbanos e do uso da zona por parte das persoas propietarias de cans, xerando un evidente conflito de convivencia veciñal. Nos últimos días tivemos a ocasión de reunirnos tanto cos usuarios dos hortos urbanos como coas persoas propietarias de cans que utilizan este espazo, constatando que ambos colectivos presentan demandas razoables e compatibles, se existe vontade política para ordenar e xestionar adecuadamente esta zona. Por unha parte, as persoas usuarias dos hortos urbanos demandan a protección de limitación adecuada destes espazos para evitar danos e garantir a súa conservación e correcto uso. E por outra parte, as persoas propietarias de cans levan tempo reclamando máis zonas de esparcemento canino nun municipio que presenta unha carencia evidente deste tipo de espazos, especialmente nas zonas máis urbanas. Dende o noso grupo consideramos que o Concello actuou tarde e de maneira incorrecta diante deste conflito, xa que coa colocación repentina de sinais de prohibición sen diálogo previo, sen alternativas reais, non contribúe a solucionar o problema. O único que provoca é un aumento de tensión e malestar veciñal. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG formula o seguinte rogo: que se proceda á delimitación e á protección adecuada das zonas dos hortos urbanos de Vila Melania para garantir a súa conservación e evitar conflitos de uso. Que se estudie a habilitación dunha zona de esparcemento canino próxima como posibles solucións provisionais ou fórmulas de convivencia compatibles entre ambos usos mentras non se desenvolvan novas áreas específicas, que o Goberno municipal impulse a creación de novas zonas de esparcemento canino nas áreas máis urbanas do municipio, atendendo ás necesidades reais da veciñanza, e que ante futuras situacións semellantes, co obxectivo de evitar conflitos veciñais perfectamente evitables, o Concello priorice o diálogo coa veciñanza afectada e a procura de solucións consensuadas antes de adoptar medidas exclusivamente restrinxivas. Prohibitivas ou sancionadoras. O que quero dicir, en resumo, é que o que non se pode sair é a golpe de cartéis, de prohibicións, amenazas de sancións sen haber un diálogo entre ambas partes e tomar unhas medidas que si solucionen, porque isto único que fixo foi incrementar máis a frustración entre ambos colectivos. Moi ben, atendemos o seu rogo e decir que hai unha legislación ao respecto de como se deben de levar os cans, que simplemente é o que temos que aplicar, e estudiaremos outras zonas para que, dada a restricción que hai en ese sentido e que os cans teñen que ir solto ou, perdón, amarrados, pois trataremos de buscar máis espacios e se teñen algunha proposta, pois encantados de poder recibir. Algunha cuestión máis por parte do BNG? Sí. Grazas, señor alcalde. Bueno, teño unha pregunta para o señor Carlos Liñares. Na 510, alá entre Confurco e Orro, desapareceron as cabinas cando se fixo para as paradas de buses, cando se fixo o amaño da estrada, e agora non hai refuxo algún con estes trebos que están caendo. Entón, a veciñanza, pois, pregunta con toda razón de ser cando se van poñer de novo, porque ao parecer puxéronse en contacto coa Deputación e na Deputación remítenlles a competencia do Concello para estas lides. Rogamos, por tanto, que se poñan canto antes en toda a contorna, se pode ser incluso en todo o Concello, todas as paradas que falten. Sigo. Contestaremos no vindeiro pleno. Vale, é un rogo, Vale. vale. Logo tamén teño un rogo que me está facendo moitísima xente. Non, seguimos sin sala de estudio, a pesar de ter xa falado desto en plenos anteriores. A xente de Culleredo ten de marchar para Coruña, ten que marchar para Oleiros, ten que marchar para Cambre. Aquí ningunha persoa que este preparando as probas de acceso á universidade unha oposición ou mesmo un examen de fin de curso, o que sexa, non pode preparalo. Non contamos con un servicio básico para a formación dos nosos cidadáns como é unha sala de estudo ao xeito. Xa pedimos no seu momento, xa discutimos sobre este tema e volvemos a estar na mesma. A xente ten que marchar, eso é xeral, da igual cando leamos isto, de Culleredo. Por favor, poñan unha sala de estudio dunha santa vez. Grazas. Algunha cuestión máis? Sí, moitas gracias, señor alcalde. Traemos un rogo. Vou empezar dicindo unha definición. Mentir é decir ou manifestar o contrario ao que se sabe e se pensa. O mes pasado, este grupo municipal e esta concelleira en particular se lle acusou de mentir. Mire vostede que pouco pasa, porque estivemos esperando para que nos contestara e non nos contestou. Contesta seguramente preguntas máis amables. A nosa é unha pregunta de humanidade. Había unha cita para o 28, ano 28, a unha familia. A esta familia queremos saber que data se lle mandou o que vostede dixo que estaba mal, a quen se lle mandou, onde se lle mandou e se os servizos sociais tiveron contacto con ela. E pregámoslle por humanidade que non me conteste que non é competencia de vostede. Porque a súa competencia, míreme, pódeme mirar, porque eu sei que é un problema para vostede hoxe. Ademais, é un problema moi grande ter a esa familia aquí e non poder contestarlle. É un problema de humanidade. E todos os días veñen familias a este concello desahuciadas. Todos os días, todas as semanas hai informes. Pedimos un informe para saber o que non foi contestado. Tamén lle decimos ao Grupo Popular, de paso, con este rogo, que si hai fondos buitres neste concello. Si hai xente que se queda todos os días fora da casa neste concello. Todos os días. E esta familia dentro dunha semana vai a estar fora da súa casa. E vostedes lle deron unha cita para o ano 28 e non rectificaron. A mentira non a fixemos nós. A mentira é de vostedes. Por favor, queden con esta familia e acompáñena. Como xa indicamos, pola delicadeza do tema, vamos a ceñilo ao ámbito social, dos servicios sociais. Non se escude nun ámbito, porque a familia está aquí e dou permiso para que faláramos dela. E vostedes fixeron unha cita po ano 28 que non rectificaron. Solo estamos pedindo que se rectifique a cita po ano 28, que non foi rectificada, ni se lle mandou outra cita. Non se lle mandou outra cita, señor alcalde. Creo que sabe que este grupo municipal xamais utilizaría políticamente nada social. Sábeo de sobra. Pero tamén sabe que temos que ser rigurosos. E vostedes non o están sendo. E non se escuden en que é un problema particular. Porque é unha cita e non lles contestaron. E é unha cousa de humanidade. Donde está a humanidade deste goberno? Onde está? Onde está? É que non importan as farolas, os votos, os non sei que. Onde está a humanidade que teñen a familia aí? Onde está? Ben, como lle dixen, o tema se tratará de forma interna. Algunha cuestión máis? Algunha cuestión máis? Ben. Grupo Popular, por favor. Sí, temos varias cuestións máis, pero pensábamos que iba a contestar a señora Marta Figueroa para darlle ese espacio para que conteste a señora Figueroa. Señor Chouciño, limítase, por favor, a facer a súa intervención. Sí, a miña intervención empezará cando toque, pero entendía que tocaba despois de que respondera a señora Figueroa. Xa dixemos que vamos a tratar de forma interna. O público non pode dirixirse ao pleno. Se vostede é tan amable, por favor, gracias. Señor Chouciño. Ben. Temos algunhas cuestións máis, entonces, xa que a señora Figueroa non quere contestar o que se lle preguntou. Mire, a primeira cuestión, señor alcalde, é a respecto do que se acaba de coñecer a respecto da morosidade municipal de Culleredo, en donde o Estado, o Goberno do Estado acaba de facer un plan de apoio de apoio aos pequenos empresarios principalmente, para que aquelas administracións que non están pagando no perímetro de pago establecido, que son 30 días, pois que o fagan. No caso de Culleredo levamos varios trimestres encadenados, eso que leva a que teñamos que apareza Culleredo mencionado, en que somos morosos, no lenguaxe popular pufistas, para que se nos entenda, porque non lle pagamos a quen lle debemos. Entonces, resulta que isto vai ter consecuencias para Culleredo. As consecuencias son que aqueles concellos, como o caso de Culleredo, que deben 3,6 millóns de euros que teñen pendentes de pago e que están moi por encima dos 30 días famosos de período medio de pago, pois teñen como data límite o 29 de xullo de 2026, porque, senón, teñen que facer un plan de axuste para obter os fondos do Estado para facer eses pagos. Todo eso, curiosamente, nun concello que, como dixen antes, sobranlle 4 millóns de euros en 2024. É dicir, a incapacidade de xestión do seu goberno municipal, señor Ribó, é inusitada. E teñen previsto como van facer o plan de axuste? Teñen previsto, contestaron xa algo ao requerimento do goberno do Estado? En que vai consistir o plan de axuste, en que nos vai perxudicar, que áreas van ter ao mellor problemas de axustes económicos. Díganos, denos unha explicación sobre esta cuestión, por favor. Ben, e contestaremos por escrito. De todas formas, os servicios técnicos municipais son os que teñen que determinar si é factible ou non. Todos os indicios indican que non vai a ser necesario chegar a ese extremo. Lle contestaremos por escrito. Xa, pois o Goberno do Estado non está conforme cos seus Non indicios. entre, por favor, en debate nas preguntas, sexa concreto e Ben. cíñase o que di o regulamento. Ben, como sempre. Outra cuestión. Este pleno leío no mes pasado un acordo previo en forma de declaración institucional sobre a planta de biogás de Soandres en Laracha, no proxecto de instalar ali unha planta de biogás, en donde estábamos todos de acordo en opoñernos a esa instalación que vai ter afeccións sobre zonas limítrofes con o noso Concello, en particular Boedo, Bregua, zonas de Celos, etc. A cuestión é que, ademais daquela declaración institucional e de todo o que se decía ali, o BNG fíxolles un rogo para que presentaran alegacións. Nós vimos as fotos sempre están aí, do señor alcalde, co alcalde de Laracha, co alcalde de Arteixo, dicindo que iban preparar alegacións conxuntas. Perdón, de Cerceda, se non recordo mal. O que non vimos, e creo, se non estou equivocado, que o plazo remata hoxe, é unha resolución que diga: "Estas son as alegacións de Culleredo, presentanse por rexistro". Entendemos que ten que haber unha resolución nese sentido. Fixérono. Fixérono, señor alcalde. Presentaron as alegacións hoxe, sí. Presentáronse hoxe. Seguindo o procedimento. Como é que non a pudemos ver? Mirei as resolucións hasta a última antes de subir para o pleno. Que pasa? Que firmou ás 7:45 e pilloume a min no camiño. A alegación está presentada. Está presentada. Bueno, alegrámonos, pero vámoslle pedir, por favor, rogámoslle que nos remita, vale, o expediente ou a resolución mediante a cal se presentan, na que poidamos verificar o contido, pero tamén a hora de rexistro, como non vai a pasar como aquela solicitude da subvención da Torre de Celas, que resulta que firmou usted media hora despois de vencer o plazo e, obviamente, non o puideron meter en tempo e perdíose, como tantas cousas. Como lle indico, a alegación foi presentada e creo que incluso aos diferentes grupos políticos foi remitido por correo electrónico. Esa era a orden do xustificante e do propio contido. Por correo electrónico, unha copia de todo. Pero bueno, poden comprobar. Señor alcalde, vostede sabe perfectamente que a relación cos grupos políticos ten que ser por rexistro e por rede electrónica. Non sabemos por que en esa ocasión di que o mandou por correo, porque ademais que casualidade que os correos pois a veces non chegan e a nos chegou. Ben, iremos ca seguinte cuestión. Mire, chegaron ao BNG de Culleredo queixas de artesáns. Non só de Culleredo, sino tamén do resto da comarca. Artesáns que teñen pedido un espazo na feira medieval de Culleredo, que está moi concurrida, é bastante atractiva para os artesáns que queren ter ali un pequeno posto e vender as súas mercadorías. Falamos de artesáns, dos que producen o que venden. Resulta que remítenos á empresa pois dificilmente lles contesta, e o que lles pon é uns precios que les consideran inasumibles. Perdón. É moi curioso que mentras vemos que o que se denomina feira medieval ou mercado do Burgo de Faro, pois se encha de postos que venden mercadorías compradas nos portais de internet asiáticos ao por maior, e se venda ese tipo de cuestións como se foran artesanía, pois que resulta que os artesáns da nosa comarca non teñan cabida en unhas condicións, xa non vamos decir regaladas, pero sí bonificadas, ou que haxa unha reserva para que non teñan que andar de aquí para lá. Nos rogámoslle, porque están a tempo, se hai vontade política, vostedes están a tempo de facer unha convocatoria aos artesáns, moitos deles coñecidos por participar aínda a semana pasada na Feira de Artesanía do Día das Letras Galegas, ou a que hai en Celas, no Día da Muller Rural, e que lles digan que teñen un espacio ali, se o queren solicitar, en unhas condicións económicas pois favorables dada a súa condición de artesáns, non de intermediarios de mercadorías asiáticas, sino que venden o seu produto, e que é un colectivo que debe protexerse. Por tanto, insisto, señor alcalde, poña un pouquiño de vontade política e vexa de facer un oco ali para artesáns. Ali sitio hai, hai sitio, hai moitísimo sitio. Vale? Non iba a ser un prexuicio para a empresa organizadora que houbera, pois, un sitio reservado en unhas condicións bonificadas, unhas condicións favorables económicamente a este colectivo. Quédalle aí o noso rogo e gustaríanos que nos dixera que sí, que van poñerse a vontade política. E unha cousa por último, señor alcalde, que vexo que tampouco contestan, xa non lle vamos dar máis marxen para contestar, porque penso que non ten ningún interés, pero tamén lle temos outro rogo. Mire, sabemos que lle teñen preguntado desde Bregua, desde a Asociación de Veciños, desde particulares, e que como en tantas ocasións non contestan, sobre cal é o estado actual de dominio sobre o edificio da estación de Bregua, da estación do tren, que en este momento está inoperativa, que non abandonada, nin, no que a Asociación de Veciños dispón do andar superior, pero que ten carencias de mantemento importantes. E, por outro lado, en donde había unha cafetería, restaurante no baixo, e que colaboraba a dinamizar a zona. Así foi explicado ali por veciños estes días que estuvemos ali. Entonces, decimos, o que nos din é que tuveron que acudir á DIF para que lles dixera en que estado está o dominio dese inmoble, e dixeronlle que había, non sei se denominalo convenio, aluguer ou acordo con a DIF por parte do Concello de Culleredo para o uso do inmoble e que venceu en 2024 e que desde 2024 non se sabe máis. A DIF non sabe máis do tema. Por tanto, estarían ali en precario. O propio Concello de Culleredo estaría dispoñendo daquelo en precario. O que lle decimos é, oiga, sendo como é unha instalación singularizada, unha estación de tren con bastante antigüedade, que ademais constituye un elemento patrimonial, que a asociación de veciños faga uso del e que haxa ali un restaurante contribúe a manter o inmoble. Por que a día de hoxe non se renovou ese acordo, ese convenio, ese aluguer? Que é o que lles falta? Que se mo queren contestar ben, e se non, pois rogámoslle unha vez máis que, por favor, mire, vou dicir así, veña mañán traballar o Concello, señor alcalde, levante o teléfono ou mande un escrito por sede electrónica a Adif e dígalle que queren poñerse xa para acabar canto antes tendo un novo acordo e que poidamos ter seguridade xurídica e dispoñer daquele inmoble en condicións e que sexa un dinamizador da zona. É raro ver como se ríen de que lle digamos que veña a traballar mañán. Ben, cada un é moi libre de reírse do que queira. Eu creo que son moitos os veciños que lles gustaría que viñera vostede a traballar mañán. Nada máis. Moitas grazas. A seguridade xurídica do Centro Cívico de Bregua está totalmente garantizada. Como decir que sexamos todos felices. Lle pasaremos o convenio. É dicir, díganos en que condición está garantizada. Cando acabamos de darlle datos e cifras, Pasaremos por escrito toda a documentación. Moi ben, pero podría decir algo ahora, porque decir que está garantizada é como decir que todos deberíamos ser felices e la paz en el mundo. Está garantizada. No, non vai dicir. Vale. Algunha cuestión máis? Grupo Popular? Ah, perdón. Moitos veciños veñen queixándose desde hai semanas de que os desbroces van tarde e de que en moitas zonas os traballos quedan mal feitos. Hai cunetas sin limpiar, maleza acumulada e sitios onde apenas se nota o desbroce. E isto está pasando en distintas parroquias do Concello. Por iso, a semana pasada registramos varias preguntas sobre este asunto, Pedimos, entre outras cousas, saber que zonas se desbrozan e cales seguen pendentes. Coñecer quen está controlando e supervisando estes traballos por parte do Concello. Outra, é saber tamén que se está facendo coas queixas e avisos dos veciños, porque do contrato destes traballos había unha condición moi clara, que polo que nos contan moitos veciños non se están cumprindo. E o que queremos saber hoxe aquí é cando vai contestar o Goberno as preguntas que registramos e, sobre todo, cando lles vai dar explicacións aos veciños que levan semanas queixándose desta situación. Gracias. Eu creo que a súa pregunta que registrou xa foi contestada pola técnico municipal no día de hoxe e sí, está registrada a resposta. Co cal, pois, teñen toda a información ao respecto do que nos acaban de preguntar, que en boa lógica non formaba parte dunha pregunta oficial no pleno, sino dun requerimento do servicio, e o informe da secretaria da técnico pois está emitido. Pois mírenlo. No, está emitido. Que está emitido. La respuesta a su pregunta. Y ahí tienen todo lo que usted nos acaba de preguntar, lo tienen ya contestado en ese informe. ¿Alguna cuestión más? Sí. Sí, gracias, alcalde. Hace 2 semanas, el Grupo Municipal del Partido Popular mantuvimos una reunión con representantes de distintas comisiones de fiestas de Culleredo para escuchar de primera mano sus necesidades, preocupaciones y propuestas. Todos sabemos que las comisiones de fiestas realizan una labor fundamental en nuestros barrios y nuestras parroquias. Gracias a su esfuerzo, a muchas horas de trabajo voluntario y a una enorme implicación vecinal, se mantienen vivas celebraciones que forman parte de nuestra identidad, de nuestra convivencia y de la vida social de Culleredo. En ese encuentro, las comisiones valoran el apoyo que reciben en cuestiones prácticas para poder centrarse en la organización de los festejos. Pero también plantearon nuevas medidas que podrían facilitar mucho su trabajo y reducir cargas económicas y administrativas. Entre esas demandas está la necesidad de revisar y reforzar el sistema de subvenciones para aquellos casos en los que la organización de las fiestas recae sobre asociaciones de vecinos, para que las ayudas municipales se tramiten con mayor agilidad, lleguen a tiempo y permitan a las comisiones planificar con más seguridad sus actividades. También se propuso estudiar la posibilidad de que el Concello impulse un seguro común para las distintas comisiones de fiestas, así como la adquisición de carpas municipales que puedan ser utilizadas en las celebraciones parroquiales. Son medidas razonables, útiles y perfectamente orientadas a apoyar a quienes están sosteniendo una parte muy importante de la vida vecinal del municipio. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular formula el siguiente ruego: que el Gobierno local escuche las comisiones de fiestas de Culleredo para analizar sus demandas y estudiar la puesta en marcha de nuevas medidas de apoyo, entre ellas la mejora de la gestión de las subvenciones municipales, la posibilidad de contratar un seguro común y adquirir carpas municipales de uso compartido, con el objetivo de facilitar su labor, reducir costes y reforzar la colaboración del Concello con estas entidades vecinales. Atendemos su ruego. De todas formas, esos temas ya fueron abordados en años anteriores con las comisiones y ya se les explicaron algunas cuestiones de las que usted nos está detallando, pero no obstante, bueno, pues trataremos de estudiarlo. Vale, y también quería preguntarle sobre la reunión con los feriantes, si ya la mantuvo, si hay alguna novedad, porque desde septiembre que estaba prevista. Sí, hemos hablado con ellos. Sí, y o sea, todo arreglado, todo. Es una cuestión de la comisión de fiestas. Ah, pues la comisión de fiestas nos dice lo mismo. Vamos por la vía administrativa, pues no lo han hablado ellos. ¿No? Vale. ¿Una cuestión más? Los días 8, 9 y 10 de mayo, Culleredo se presentou a la Mostra de Turismo das Cidades do Eixo Atlántico, Expocidades, que se organizaba na cidade de Amarante, Portugal. Para dicha mostra, Culleredo contó con una caseta y con la contratación de al menos dos personas para la gestión de la misma. Además de trasladar hasta dicha población todo el material promocional empleado, hasta el lugar se desplazaron también el concejal responsable de turismo y un técnico municipal. ¿Puede informar el Gobierno municipal del coste total que supuso para el Ayuntamiento de Culleredo la participación en la Mostra de Turismo das Cidades do Eixo Atlántico, Expocidades, celebrada en Amarante, Portugal, los días 8, 9 y 10 de mayo, desglosando los gastos derivados de la caseta, de la contratación de personal para su gestión, desplazamientos, dietas de concejal responsable de turismo y del técnico municipal, el transporte y el envío del material promocional utilizado, así como cualquier otra cuestión derivada de dicha actividad? Asimismo, ¿qué objetivos concretos perseguía el Ayuntamiento con la asistencia a dicha feria y qué previsión de retorno turístico, económico o promocional considera el Gobierno municipal que tendrá esta participación para Culleredo? Muchas gracias. Se puede. Concelleiro de Turismo, por favor. Gracias, señor alcalde. O Concello de Culleredo pertenece ao Eixo Atlántico por acordo plenario adoptado no seu momento e como tal participa nas actividades que se organizan, entre elas na Feira de Turismo, xa que este ano pasado foi en Sarria e este ano celebrouse en Amarante, Portugal. Os gastos foron os seguintes: o aluguer de furgoneta, 235 euros. O aluguer da caseta foi pagada por Eixo Atlántico. A contratación das dúas persoas auxiliares, a atención á caseta aos 3 días de feria, 1.422 euros. Os dietas da técnico municipal cobrará as dietas que correspondan aos empregados públicos por lei para este tipo de eventos desde a noite do 7 de maio ao mediodía do 11 de maio, momento de desmontarse das casetas. As dietas do concelleiro que acudeu á cita, un servidor, non solicitou ningún tipo de dieta, se é lo que quere saber en esta pregunta. En canto á previsión de retorno turístico económico promocional, consideramos que unha feria de turismo é unha oportunidade para dar a conocer e publicitar os nosos recursos e incrementar o número de visitantes e, paralelamente, a promoción económica do municipio. Gracias, señor alcalde. ¿Alguna cuestión más? Continúo. Este es un ruego que guarda relación con esta pregunta, precisamente. Bueno, que el pasado 9 y 10 de mayo, Culleredo monta un stand para promocionar el turismo en la población de Amarante, en Portugal, a la que acuden cerca de 30 poblaciones, de las cuales 8 son gallegas. Vemos así en un rápido repaso lo que promocionaban estas poblaciones. Acude, por ejemplo, Carballo, la cual se promociona como la cuna del surf en Galicia, con actividades, poniendo en valor las playas de Razo, Baldayo, además de realizar actividades ensalzando la gastronomía local, el pan de Carballo. Acude tamén Monforte de Lemos, que promociona os vinos da Ribeira Sacra, sus empanadas, sus dulces tradicionales, o Barco de Valdeorras, su famosa bica mantecada, los licores, los godellos, sus empanadas, el turismo rural, Sarria, con los embutidos de porco celta, el pan de Sarria, el camino francés, Vilalba, con el queixo San Simón, el roscón de Vilalba, etc. Mondariz, patrocinando aguas de Mondariz y la cosmética termal. Vemos que todas estas localidades apuntan a promocionar todos sus puntos fuertes: cultura, gastronomía, paisaje, deportes. Culleredo, única actividad promocionada, taller de crachás. Para el que no sepa lo que es una crachá es una tarjeta en portugués, una credencial. Esto es lo que aparece en la programación de la feria. Nos hemos gastado todo este dinero que nos acaban de escribir en montar una exposición en Portugal para poder pintar marcapáginas. No me malinterpreten, incentivar la creatividad de los chavales a través de la pintura es una excelente actividad. Pero tratándose de una feria creada para fomentar el turismo no parece la más idónea, al menos como actividad única. Dudo mucho que lleguen a Culleredo oleadas de turistas desde Oporto para pintar marcapáginas. Aquí ahora el concejal nos decía que, claro, pertenecemos ao eixo atlántico por una decisión plenaria, pero es que tenemos también poblaciones que pertenecen al eixo atlántico y que non han querido gastar el dinero en participar en esta edición en Portugal, como por ejemplo Betanzos. También pertenece al eixo atlántico y no tenía un stand en esta exposición. Probablemente con lo que hemos gastado en esta excursión, pues se podría haber colocado una ventana en los molinos de Dama para que no les lluevan dentro, o en la Torre de Celas, o a lo mejor se hubieran puesto las tejas que cayeron en los molinos de Rego das Esteiras, arreglado un pouco ese tejado, quitado la maleza. Ya no hablo de parar la corrosión en las estatuas de Rey Lago, o cosas así, pero bueno. Yo creo que eso sí habría sido dar un pasito en pos de promocionar el turismo en Culleredo, pero ustedes han preferido irse de excursión a Portugal a pintar marcapáginas. Mi ruego es muy sencillo. Dejen de malgastar el dinero de los vecinos en iniciativas vacías de contenido y empiecen a invertirlo en conservar y poner en valor el patrimonio que todavía tiene Culleredo. Porque el turismo no se crea con talleres improvisados ni con excursiones de fin de semana. El turismo se construye cuidando aquello que merece ser visitado. Solo se puede promocionar aquello que primero se respeta y se conserva. Gracias. Continúo. Bueno, quero hablar dun tema que creo que ya salió alguna que otra vez a colación en diversas ocasiones, tanto por nuestro grupo como por lo menos el grupo del BNG, pero bueno, creo que es importante que al menos aquí forme parte de un ruego. Y se trata de nuestra página de promoción turística, turismoculleredo.gal. Está profundamente desactualizada hasta el punto que cualquiera que programe una visita a nuestro municipio basándose en la información que aporta, sin duda se sentirá profundamente engañado. No solo por las imágenes absolutamente desfasadas. Aparece el molino de Fonte da Balsa en perfecto estado, el paseo a lo largo del trave recién construido, el de Tierno Galván, o Rego das Esteiras, el jardín botánico y los molinos de Acedama sin una sola de sus peculiares pintadas. Cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. También por las actividades que se nos invita a hacer, como descansar y conocer el citado molino de Vilabó, visitar los museos de Acedama, a los que consideran, e cito textualmente lo que aí pone, un dos espazos de interese cultural e etnográfico máis importantes da comarca. Tamén parece unha broma que tengamos espacio para promocionar unha actividade como o Winter Park e non la hagamos con otras como la Cullerciencia. En el apartado de las ferias gastronómicas impera la ley del mínimo esfuerzo, la ley del mínimo esfuerzo. Porque si hay algo de lo que podemos presumir en Culleredo es de ferias y eventos gastronómicos. Y ustedes solo promocionan tres. Menudo agravio para todas as demás, o Magosto de Celas, o Carnaval de Veiga, a Festa do Polbo en Ledoño, la Sardinada de Castrolaxe, a Festa das Nais en Sueiro, as churrascadas en Vilaboa, Corbeira, Culleredo, Almeida, Espeiro, etc. etc. Será por eventos gastronómicos en Culleredo. De los apartados concernientes a restaurantes, cafeterías y bares ya no les digo nada. Es un auténtico quiero y no puedo. Lo que está claro es que esta página, al igual que algunos de sus catálogos turísticos que se están repartiendo, están absolutamente obsoletos. Y no se puede tratar de captar turismo prometiendo visitas y actividades o experiencias que no existen. Por ello, rogamos al Gobierno municipal que priorice la actualización inmediata de las páginas turismoculleredo.gal y del material turístico oficial, contando además con las entidades vecinales y culturales del municipio para elaborar una promoción más realista, útil y representativa de la vida social y gastronómica de Culleredo, para contar con una herramienta de utilidad real. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Alguna cuestión más? Sí. Muchas gracias. Yo tengo una pregunta en relación con el proyecto de rehabilitación del complejo deportivo Montegolf. Teniendo en cuenta que en el pleno relativo al modificativo financiado con el remanente municipal se acordó retirar la partida prevista para la aportación económica de Culleredo a dicho proyecto. ¿Nos pueden aclarar cuál es la situación real actual del convenio y de qué manera piensan asumir el Concello el compromiso económico anunciado junto a Arteixo y Coruña? Le contestaré por escrito. Por escrito le contesto. Gracias. Quería saber también si se envió a algún técnico a revisar la fachada del pabellón de Tarrío, debido al desprendimiento que hubo en estas últimas semanas. Sí, claro. Se la pasaré por escrito. ¿Más? Sí. Gracias, señor alcalde. Yo tenía dos ruegos, pero bueno, uno me uno totalmente al ruego que trajo el bloque con el tema de Bella Melania, entonces no lo voy a repetir, me sumo totalmente al ruego. Y otro en la calle Picoto, que ya hemos traído aquí, unos árboles que están a punto de caer a la calzada, también lo trajo el bloque, esos árboles están cuando van a pasar por allí para poder asegurar la zona, si no pueden actuar en el corte, por lo menos aseguren la zona, porque estaba ahora ahí esta tarde y está peligrosa. Pues ella dijo que iban a pasar, pero bueno, desde el invierno ahora aún siguen estando y cada vez más peligrosos. Gracias. Gracias. ¿Alguna cuestión más? Sí, señora Ya por último, el programa de empleo Talento Mozo de la Xunta de Galicia permite a los concellos acceder a ayudas para formar y contratar durante 12 meses a jóvenes desempleados inscritos en el Sistema Nacional de Garantía Juvenil, combinando formación y experiencia laboral real. No hablamos de una ayuda menor. Para un programa de 13 alumnos trabajadores, Culleredo podía optar a una subvención cercana a los 400.000 euros, pero además este programa tenía un objetivo mucho más importante, facilitar oportunidades reales de inserción laboral a jóvenes entre 18 y 30 años. Es decir, formación, empleo, experiencia y oportunidades de futuro para jóvenes de Culleredo. Sin embargo, hasta donde sabemos, Culleredo no presentó la solicitud. Entonces, nuestra pregunta es por qué el Concello, bueno, si es cierto que se presentó o no se presentó, y por qué, en el caso de que no se haya presentado la solicitud, por qué no se ha hecho. Preguntaremos a los servicios técnicos municipales. Será porque no cumplíamos alguna de las premisas que había en el propio convenio, pero se lo pasaré por escrito. En el pleno ordinario del mes pasado de abril se aprobó una moción del Grupo Municipal del Partido Popular para que el Concello publicase en la plataforma de contratación del sector público de forma inmediata y todos los contratos menores pendientes desde julio del 2024 y se remitiera además la relación completa a los grupos municipales y se garantizase que en adelante esta obligación legal se cumpliese dentro del plazo establecido. No fue una recomendación política, al final fue un acuerdo aprobado en el pleno de la corporación. Durante el debate, la concejala de Economía, Facenda e Urbanismo, Marta Iglesias, reconoció públicamente que existían contratos menores sin publicar y justificó el retraso por problemas de personal y bajas en el departamento que la afecta. También afirmó que una vez incorporado el personal, pues la publicación se realizaría tan pronto como fuese posible. Y el propio alcalde aseguró que el Gobierno municipal iba a cumplir con la publicación de los contratos menores pendientes. Sin embargo, estamos en el pleno del mes de mayo y el Gobierno local sigue sin publicar esa relación completa de contratos menores pendientes y tampoco ha remitido a los grupos municipales la documentación comprometida. Entonces, lo que queremos saber es, perdón que me perdí, por qué no se ha cumplido todavía el acuerdo aprobado por este pleno para publicar los contratos menores pendientes, cuántos contratos menores continúan a día de hoy sin publicar en la plataforma de contratación del sector público y por qué importe, y en qué fecha concreta tiene previsto el Gobierno local publicar la relación completa y entregar la documentación comprometida. Haremos la consulta a los servicios económicos y a intervención para saber cuál es el motivo por el cual todavía no se ha procedido a cumplir este acuerdo plenario. Vale, y por último, queremos hacer un ruego al Gobierno municipal sobre el estado en el que se encuentra el Departamento de Urbanismo aquí en el Concello. Sinceramente, creemos que lo que está ocurriendo empieza a ser extremadamente preocupante. Culleredo lleva años con la aprobación inicial del nuevo Plan General paralizada desde el 2013. A día de hoy tampoco se ha desarrollado ni una sola unidad de actuación relevante vinculada al plan del 87 desde que usted es alcalde. Entonces no estamos viendo ni un desarrollo transformador de Culleredo, no estamos viendo nuevos espacios públicos, no estamos viendo avances en vivienda pública, no estamos viendo ámbitos urbanísticos desarrollados, no estamos viendo ninguna planificación de futuro. Y mientras otros municipios avanzan, pues Culleredo sigue completamente bloqueado. Y lo más grave es que esta situación ya ni siquiera parece preocuparle al Gobierno municipal. Porque en octubre del 2024 hubo una reunión de toda la corporación con la directora xeral de Urbanismo y con el equipo redactor, y allí el alcalde asumió el compromiso de que al mes siguiente se iba a convocar la Comisión Especial del Plan General, hace 18 meses. Pues un año y medio después de aquella reunión, Culleredo podía estar ahora, con lo que se había hablado en esa reunión, en condiciones de llevar a aprobación definitiva el Plan Xeral. Pero este Gobierno decidió no avanzar ni convocar la comisión y decidió seguir perdiendo oportunidades estratégicas para el futuro del municipio. Y, sinceramente, la sensación que empieza a existir es que este Gobierno ha tirado ya la toalla con Culleredo. Y esa sensación aumenta todavía más cuando conocemos que personal clave del área de urbanismo está abandonando también el Concello. El arquitecto municipal se marcha. La asesora jurídica de disciplina urbanística le han aceptado una comisión de servicios y se marcha. Se marchan dos administrativos que se habían cubierto en estos últimos años. Y la pregunta que hoy se hace mucha gente es: ¿Quién está pilotando realmente el Departamento de Urbanismo? Porque desde fuera se percibe que es un departamento desmantelado, un plan general sin avances y un gobierno agotado que ha renunciado completamente a liderar el crecimiento y el futuro de Culleredo. Y eso tiene consecuencias enormes, consecuencias en vivienda, consecuencias en inversiones, consecuencias en espacios públicos, consecuencias en actividad económica y consecuencias en oportunidades para miles de vecinos que necesitan un concello capaz de planificar su futuro. Por eso nuestro ruego es muy claro. Pedimos que el Gobierno explique públicamente cuál es la situación real del Plan General y del área de urbanismo. Pedimos que se convoque de manera inmediata la Comisión Especial de Urbanismo, comprometida hace año y medio. Pedimos un calendario real de tramitación y desarrollo urbanístico para Culleredo, porque no podemos seguir estando perdiendo más tiempo y cada día que ustedes sigan trasladando esa sensación de agotamiento, improvisación y renuncia. Gracias. Atendemos o ruego, simplemente dos matices. Los administrativos que no están es porque ganaron una plaza en otro lugar, estaban como interinos. Y en cuanto al arquitecto municipal, la ley, al irse de asesor personal eventual de un ayuntamiento, lo ampara en el sentido de que no podemos negarnos a eso, ¿no? Entonces, es una cuestión que es libre y no podemos rechazar el tema. Ya. Pues la solución es que entrará otro arquitecto en las próximas semanas. Muchas gracias. Se levanta la sesión.